Unión Deportiva Ourense encara esta Semana Santa intentando emular en primeiro lugar o ascenso aos ceos e, por suposto, tamén a posterior resurrección do que xa foi o seu antecesor. Contamos con vos para toda esta semana perfecta. Sobran as palabras para o que vivimos fronte ao Estradense e tamén fronte ao Racing Vilalbés, pero por se existe alguén que o perdera, aquí vai o Inside por Peite Ingeniería. ¡Pico! ¡Pico! ¡Melito!